Ola, bos días. Hoxe temos un informativo moi completo. Para empezar, vamos a facerlle unha entrevista á profesora de Educación Física. Seguiremos informando sobre o que están facendo os nenos do primeiro ciclo. E por último, Lucía informará sobre o que está sucedendo cos incendios en Galiza. Agora, eu e o meu compañeiro Rodrigo iremos ao ximnasio para facer unha pequena entrevista á profesora de Educación Física. Ola, estamos aquí no ximnasio, eu chamo Lucía e aquel é o meu compañeiro Rodrigo. E vamos a facer unhas pequenas preguntiñas á profe de Educación Física. Como van a ser este ano os deportes escolares? Pois realmente imos a seguir a línea de todos os anos anteriores. Imos a participar en campo a través, en sesións de multideporte en xaneiro, febreiro, marzo e abril, e logo participando coa carreira dos Anés en maio. Ora, paso que turno meu compañero. Que vamos a dar este ano? Pois imos a ir traballando diferentes deportes como o atletismo para traballar as habilidades básicas, o fútbol e tamén imos a facer algo de senderismo no terceiro trimestre. Moitas grazas. Agora devolvemos a conexión a Jorge. Gracias. Agora pasaremos con Rodrigo, que está na clase de primeiro e segundo, e vai preguntar que están traballando. Ola, estamos aquí con dous nenos de segundo, Nuno e Adriana. Vamos lles preguntar que están facendo na vosa aula. Estamos traballando en torno e estamos pintando moitas cousas sobre o torno, como árbores e cousas parecidas. Moitas grazas por a vosa colaboración. Podedes volver a vosa aula. Ben, e agora devolvemos a conexión a Jorge. Agora pasamos a conexión a Lucía, que nos vai falar sobre os incendios que houberon en Galicia e en Asturias. Estamos no patio do colexio e vamos a falarvos sobre todos os incendios acontecidos en Galicia. Por culpa dos incendios, a Galicia verde pasou a ser a Galicia negra. Gracias ao clima puideronse apagar, pero por desgraza faleceron 4 persoas. Devolvemos a conexión a Jorge. E isto é todo por